É algo xa habitual por estas datas. Coa chegada das festas de Nadal chega tamén a agardada campaña de tráfico da Policía Local de Rianxo, que busca concienciar a sociedade para que non se colle o coche baixo os efectos do alcohol ou as drogas durante as festas. Este ano, vendo o éxito obtido en campañas anteriores, decidiu repetir a foto realizada o primeiro ano no que se lanzou esta iniciativa. En taxi, nun coche policial, en ambulancia ou nun vehículo dunha funeraria, ti decides quen che leva a casa. Volvemos ao inicio cunha fotografía dunha disposición parecida á primeira que se fixo, continuando na liña pola que se iniciou a campaña, que é intentar concienciar a xente nos peligros que ten conducir un vehículo, que se debe de facer sin haber consumido alcohol e drogas, prestar atención á condución e respetar os límites de velocidade. Segundo sinalan dende a propia Policía Rianxeira, a mensaxe é a mesma de cada ano. Se consumes alcohol ou drogas non conduzas, para que esta noite vella ningunha familia teña que recibir a peor das chamadas. Estes días, tráxicamente, vimos accidentes nas estradas, o que queremos evitar con este tipo de campañas é non chegar a ter que atender un accidente desas características, e facer unha prevención e que isto poda chegar aos condutores e a todos os veciños do concello.